tercio de Xesús da columna que está pasando agora mesmo por diante do edificio do Concello. Un tercio fundado no ano 1975 por mozos estudiantes da cidade departamental. De novo vemos esta escenificación do momento da oración na que Xesús está axeonllado e un anxo colle a cruz sobre unha nube. Decirlles tamén que o peso aproximado deste trono é de 1500 kilos, unha tonelada e media. Tal vez o Padre Sorna nos pode falar de algo, digamos, menos material, como é o peso e a factura do que é a imaxe, para explicarnos un pouco a súa representación espiritual. Pois sí, efectivamente, Xesús, despois da cea, os seus discípulos, foi camiñándose á Horta das Oliveiras e ali fixo fonda oración, tan fonda que sudou sangue coa tristura e coa anguria da paixón que presentía no seu corpo e no seu espírito. Un anxo do ceo achegouse a el para consolalo e os seus discípulos na ventres dormían. Xesús, na mentras oraba, falaba co Pai deste xeito: Pai, se é posible, pase de min este cáliz, pero non se faga a miña vontade, senón a túa. Pero neste intre, Xudas, o Iscariote, o traidor, xa tiña feito trato cos xefes do Sanedrín de vender a Xesús por 30 moedas. Para entregar naquela noite a Xesús valeuse dun bico. Aquel a que eu lle estampe un bico nas meixelas, ese é. Botádelle a man e prendedeo. Xudas, díxolle Xesús, con bico entregas ao Fillo do Home? Mellor che valera non ter nacido. Irmáns e amigos, cando reflexionamos sobre a vileza deste bico de Xudas, bico traidor, bico falso, por ser negador do amor auténtico, que é a expresión dos bicos das nosas nais, dos bicos dos nosos fillos, dos bicos que sentimos os irmáns e amigos, nós hoxe sentimos asco por este home traidor, por Xudas, que empeou a fermosura dos bicos inocentes, dos nosos nenos, das nosas nais, dos bicos penitentes, dos bicos que cando son puros e limpos semellan bicos dos anxos. Na Horta das Oliveiras ainda quedan 8 oliveiras que son testigos daquel feito da vida de Xesús. Para Xesús, a vontade do Deus, a vontade do Pai, era o máximo imperativo que pulsía no seu corazón de home. Fágase, Pai, a túa vontade, pero se posible que pase de min este cáliz. Non pasou. Bebeu o cáliz no alto do Calvario, que é o cáliz da morte, da súa paixón, é o cáliz da redención nosa, que Xesús, ao morrer na cruz, ofrendou por todos nós. Son vostedes as caras de esforzo que podemos apreciar nos portadores deste trono de oración na Horta das Oliveiras, rodeados por incesante chuvia, soportando este peso desta fermosa imaxe, desta escenificación, dese momento bíblico, e acompañados pola banda de Esteiro, que nos vai marcando o paso. Agora os mozos levantan sobre sí, sobre as súas testas, este pesado trono, e por suposto un aplauso por un tremendo esforzo que están a facer. É increíble a cantidade de xente que se dá cita polas rúas polas que está a discurrir esta procesión do Santísimo Cristo da Misericordia de María Santísima da Piedade, porque, insistimos, a noite é realmente desapacible. Está a chover, fai moito frío, mesmo granizou, e dicirlles como comentario anecdótico que nos desplazamos a comer a próxima vila de Cedeira,
ocasión de ver casi auga neve polos alrededores da estrada. Auga neve procedente do granizo que se acumulou durante unha granizada realmente forte. Si pois ata o último momento estivemos dubidando se a procesión ia sair ou non. Dicirles aos que nos estén escoitando en Ferrol e desexen vela en directo, ademais de poder seguila pola Televisión de Galicia, que o itinerario desta procesión é polas rúas Méndez Núñez, Dores, Praza de Armas, onde nos encontramos Galiano, Rúa do Carme, Rúa Real, de novo Rúa Méndez Núñez e posterior retirada na Praza de Amboaxe. Temos a imaxe de Xesús, o anxo, a cruz e o cáliz. Chegando neste momento baixo esa intensísima chuvia que poden apreciar perfectamente vostedes nesta imaxe que nos ofrece o noso realizador Xaime Fandiño, que está chegando, dicíamos, ao pé das escalinatas do concello, onde están habilitadas uns estrados desmontables para poder abeirar o público que quere ver estas procesións en directo, e que ata hai un momento estaban baleiros, pero que ahora están prácticamente cheos de xente que, por suposto, cos seus paraugas quere ver, como non, esta fermosa representación das Sagradas Escrituras. Vexan vostedes a intensidade da chuvia. Este movimento que lle imprimen aos tronos ao camiñar os mozos que os portan é o que se coñece popularmente aquí en Ferrol como o baile dos tronos. É un movimento que dá a impresión realmente de que as imaxes están camiñando, que teñen vida propia. Como non podía ser de outra forma, reciben estes rapaces o aplauso da xente aquí congregada. Aplauso que se intensifica neste momento en que acaban de levantar o trono. Lembramos 1500 kilos sobre as súas testas. E algúns dos portadores, como poden ver vostedes, levan a cara cuberta. Trátase, pois, de algún ofrecemento, algún tipo de penitencia autoimposta, que ten, pois, o doble mérito de participar como portador dun trono na Semana Santa de Ferrol e, ademais, facelo de xeito totalmente anónimo. Vexen vostedes como se reflexa a auga que prácticamente están sacando esta procesión contra vento e marea. Que mellor dita expresión. O movimento deste trono ben marcado polos acordes da banda de Esteiro, pertencente á Asociación Cultural do mesmo nome, Esteiro de Ferrol, que foi fundada no ano 1991, composta por 30 mozos que tocan cornetas, gaitas e tambores. Aí a teñen vostedes. Esta é unha imaxe que vale máis que 1000 verbas. O esforzo que están a padecer estes mozos, que de xeito absolutamente voluntario se prestan, se ofrecen, e algúns mesmo quedan fora porque non hai sitio para todos os voluntarios
para poder participar levando os tronos nesta tradicionalísima Semana Santa de Ferrol. Simpática imaxe de dúas rapaciñas ben novas que van cobertas por un gorro de augas. Non é o típico capuchón, pero lóxicamente cando son así tan pequeniñas e van no medio do tercio da súa confraría, levan a cabeza descoberta, pero evidentemente a noite non está como para ir totalmente ao aire. Entón os seus pais optarían lóxicamente por poñerlles eses gorriños de auga. Poden ver vostedes no reloxo do Concello, son as 12 menos 8 minutos aproximadamente. Tercio da primeira caída. Un tercio fundado no ano 1990 para acompañar a súa imaxe titular do mesmo nome na tarde e noite do Luns Santo. O hábito, como poden ver, compónse de capuce saial de cor morada e capa e cíngulo malva. Continúan as evolucións deste trono de oración na Horta das Oliveiras, que se despide xa desta zona que a Televisión de Galicia ten iluminada para ofrecerlles a vostedes a procesión na parte anterior do Concello de Ferrol, no que se coñece como a Praza de Armas. Vexan vostedes como o trono comeza a xirar para continuar co seu percorrido pola Rúa Galiano, tomar despois a Rúa do Carmen, Rúa Real, Méndez Núñez e retirarse xa. Camiñando pouco a pouco, agardando a que chegue o seu turno, o tercio da Santísima Virxe da Esperanza, fundado no ano 1984 e de carácter exclusivamente feminino. Ata hai poucos anos, as procesións eran só cousas de homes. As mulleres non podían participar como cofrades, como capuchóns, que se di vulgarmente, pero desde hai uns anos, homes, mulleres, nenos e nenas, aí teñen vostedes a imaxe, as rapazas non só participan como capuchóns, como cofrades, senón que tamén se atreven coa pesada carga destes tronos. Non sei se o apreciarían vostedes nas súas pantallas, pero desde o noso posto de comentarista acabamos de ver un relámpago realmente fai unha noite de inverno pechado. Vexan que a rúa está absolutamente anegada de auga. Aquí vemos xa a Padrisorna, o trono do prendemento de Noso Señor, unha imaxe en madeira de caoba policromada que data do ano 1863, que foi realizada polo artesán Florencio Guerra Felipe, e que, segundo reza nos arquivos da confraría, costou 1.400 reais de vellón. É impresionante realmente ver, contemplar a Xesús coas mans atadas e
Este é o trono do prendimento. O aviso estaba sinalado por Xudas, cando dixo: aquel a quen eu vi que ese é, botadelle a man e prendedeo. E así o fixeron. Xesús lles dixo: moitas veces estaba convosco no templo e nas rúas. Por que saídes agora a prenderme como si fora un facineroso? Pedro saeu en defensa de Xesús e con coitelo cortoulle unha orella a Malco. Xesús reprendeu-no vivamente e díxolle: Pedro, non fagas eso. Garda o coitelo, que quen mata a espada acaba morrendo. Irmáns e amigos, a traición de Xudas queda aquí, na historia, para sempre. E Xudas queda marcado para sempre nos anales da historia como patrón dos traidores, dos felóns, dos que venden a súa alma e venden a un home, e venden o honor, e venden a vida polo vil precio do diñeiro. Para eses homes, o valor da persoa non conta, contan os intereses, sobre todo o interés do diñeiro, o interés dos cartos. Xesús foi vendido, como sabemos, como di o Evanxelio, por 30 moedas. Ese foi o precio deste home xusto e inocente. Xudas foi o home que na historia quedou para sempre marcado pola vileza da traición. Moitas veces, cando unha persoa que realiza os feitos de Xudas, dicímosle, despois de 2000 anos: ti és un Xudas, ti vendes a quen che pode dar o pan e a vida e a fame e o honor por 30 moedas, como fixo aquel home vil e mesquiño, como fixo Xudas. O prendimento de Xesús coas mans atadas, estas mans que sempre estuveron abertas, estes brazos que sempre estuveron estendidos para bendicir, para acariciar, para dar saúde a pan, hoxe están así, presos, atados por esa corda, por esa soga. Aquel a que eu vi que prendedeo, ese é. Así o fixeron, e desde entón así contemplamos a Xesús no seu prendimento. E que decir, padre, destas rapazas que están portando un trono pesadísimo nesta noite realmente invernal e que non lles importa, contra vento e marea, aquí están participando nas procesións da Semana Santa de Ferrol? Realmente emociona e entusiasma ver, contemplar este valor juvenil destas mociñas de Ferrol que, desafiando este temporal tan forte, tan crudo, digamos así, que se presenta nesta noite, elas din: isto para nós non é nada, para nós é máis grande o amor que lle temos, a piedade e a admiración ao noso bendito Xesús. A xuventude, cando pon o corazón por diante, a xuventude, cando se entrega, cando se dá, non mira para o tempo, contempla outros valores, os valores do espírito. Unha xuventude con este espírito, como xa amostran estos mozos e mociñas de Ferrol, é unha xuventude con esperanza para o noso país, para a nosa patria, para a nosa Galicia, para a nosa España. Temos que admirala realmente polo gran valor deste acto penitencial que hoxe aquí, nesta noite, na procesión de Xesús a Misericordia, están a mostrar para todos aqueles que en Galicia os contemplen. Son un testemunho de esperanza. É unha xuventude que dá un testemunho non só de valentía, senón tamén unha grande esperanza para a nosa patria, para o noso país. Os xoves así, que teño o corazón cheo de amor, de fe e de esperanza, e sobre todo de amor a noso Señor Xesucristo, é unha xuventude na que podemos confiar. Damos gracias a Deus por ter unha xuventude como esta. Deus queira
en toda Galicia esta xuventude sexa unha sementeira de valores espirituais para a nosa terra. E que di de valores espirituais estamos a decir de valores humanos, de valores culturais, de valores históricos, de valores é unha palabra que enaltece o valor do home e da muller en todo o tempo da historia. Con que cantidade de aplausos son recibidas estas mozas que portan o torno do prendemento do Noso Señor ao chegar diante do edificio do Concello de Ferrol. E agora, ao toque de 3 campanadas, levántano por riba das súas testas con gran esforzo, moito esforzo, e reciben novos aplausos nun momento en que, como poden observar vostedes, acaba de parar por un momentiño de chover. A ver se se aguantara así, máis que nada polo ben tanto de esta xuventude que está a participar na procesión como das mesmas imaxes que teñen un indubidable valor histórico e artístico. Son imaxes do século pasado, a maioría delas son realmente de un valor incalculable e, por suposto, sofren os efectos da auga e do mal tempo. Banda Ferrol, a banda da Asociación Pro Xuventude desta cidade, fundada no ano 1992. Visten de azul, con galoneiras doradas e ros alto penachado. Formada por 45 mozos que tocan cornetas, gaitas e tambores. Como poden comprobar, hai unha perfecta organización que vai intercalando esas bandas de música, os pasos, os tronos, as confrarías, de xeito que a procesión non perde o seu ritmo, non perde a súa vistosidade, o seu colorido, cada confraría acompañando pois a imaxe da súa devoción, e centos de persoas e máis. Eu diría que milleiros, porque en algún sitio creo recordar que leín que nesta procesión participan alrededor de 3.000 persoas, entre portadores de tronos, músicos e capuchóns. É a máis numerosa das que se celebran ao longo desta semana na cidade departamental. Detrás da banda Ferrol veremos aparecer o tercio do Cristo do Socorro, confraría feminina creada no ano 1985, e aínda que eu como comentarista debería ser obxectivo, vamos permitir un pequeno ápice de subxectividade, porque é que nesa confraría que veremos de seguido, pois, querido Padre Isorno, está participando a miña filla, que vostede lembrará que hai 10 anos nacía, e que hoxe xa está a participar como unha ferrolana máis nesta confraría que vemos agora no tercio do Cristo do Socorro. Visten, como ven, de saial e capuz de color verde, capa e cíngulo negro. Se pois permitida xa esta licencia, continuaremos con esta impresionante procesión da Semana Santa de Ferrol, que a Televisión de Galicia se está ofrecendo en directo cando son as 12:05 xa do día 10 do Venres Santo. Xa estamos nun novo día desta Semana Santa. Pois dicirche, Maceda, que non solamente xa permitimos, senón que a bendicimos, e que sea con moita saúde para Cristina, tua filla, e as amigas e compañeiras que hoxe participan nesta procesión.
do Cristo do Socorro. E ven xa un novo tercio, o tercio de San Xoán Evangelista. Cando vemos xa profusamente iluminado o trono do Santísimo Cristo Redentor. Un paso que representa a María, acompañada de San Xoán, discípulo preferido, aos pés da cruz. Cando se pronuncian, Padre, as famosas palabras de nai, aquí tes o teu fillo, fillo, aquí tes a túa nai. Mireu que as palabras testamentarias do noso Señor na cruz, das 7 palabras que pronunciou antes de morrer, unha delas é dirixida a súa nai e outra a San Xoán. Muller, di o Señor, aí tes o teu fillo. Fillo, aí tes a túa nai. E desde entón, San Xoán acolleuna por nai e coidouna como se fora a súa propia nai. Realmente son unhas palabras entrañables, enternecedoras, unhas palabras que nós, os cristiáns, temos que acoller cos sentimentos de agradecemento máis fondos do noso corazón, porque ao contemplar a María Santísima, non só ao pé da cruz, senón en todos os intres da nosa vida, podemos pensar e debemos pensar que é un regalo, o máximo regalo que Xesús nos dixo, darnos o que xa non podía dar máis, porque dounos o seu sangue na cruz, a súa propia nai. Fillos, aí tendes por nai a miña propia nai. E ao mesmo tempo, sentirnos todos irmáns uns de outros, porque ao ser fillos dunha sola nai e dunha mesma nai, o senso da fraternidade, da irmandade cunde nos corazóns de todos os fillos vos. Hoxe celebramos tamén, como sabemos, o Día do Amor Fraterno, este día de Xoves Santo, un día axeitado para nos revivir esa irmandade cristiáns de amor que nos debemos uns e outros, amor que é testamentario, amor que nos dou Xesús no último intre da súa vida, cando nos dixo naquel momento da cea: amádevos uns aos outros como eu vos amei. Aproveitamos esta ocasión grande da vida de Xesús e da vida nosa, para caer de xeonllos e darlle gracias a Xesús por este regalo que nos fixo no Calvario e a súa propia nai. Fillos, aí tendes a propia nai vosa, que é a miña nai, a miña mesma nai. Fíxese, Padre, impresionante estes mozos portadores do trono do Santísimo Cristo Redentor que van descalzos. Expresa un sentido fondamente penitencial, porque ese se percuxeron o sentido penitencial das procesións de Semana Santa, non só en Ferrol, en Galicia inteira e en España inteira, ten precisamente ese gran significado de unir, vencellar o noso sufrimento, a nosa penitencia, a nosa dor, os dores de Xesús crucificado, de Xesús morto ou resucitado por todos nós. Realmente, cando compartimos con Xesús os nosos padecementos, as nosas angurias, os nosos dores, nós estamos a padecer sós. Compartimos con el todo, porque el antes compartiu connosco todo o que el sufreu. Todo que é propio de Xesús é tamén propiedade nosa. Neste intre de Semana Santa, os sufrimentos de Xesús queremos que sexan nosos e os nosos de Xesús, para compartir dun só amor ese dor inmenso, atribulado,
dos padecementos de Xesús, non só na pasión, senón sobre todo no alto da cruz, cando morreu no Calvario por todos e cada un de nós. Como queira que o tempo se está a amosar un pouquichiño máis apacible, de feito deixou de chover, este é o primeiro dos tronos que se pon a maniobrar, a facer unha filigrana diante do edificio do Concello. Están virando en redondo, dando a volta. Vexan vostedes, agora mesmo están no sentido oposto ao da marcha. Aplausos, por suposto, da xente aquí congregada, que van facer un xiro de 360 grados. Esta é unha especie de saludo que fan os mozos que portan o trono, caras de satisfacción entre o público ante esta demostración de traballo e de esforzo, porque non nos cansaremos de lembralo, estes tronos, o que máis e o que menos, pesan alrededor de 1500 kilos cada un. Por decirlo dun xeito máis claro, cada un destes rapaces está a cargar agora mesmo sobre as súas costas con 50 kilos. E algúns, como ven os dous de atrás, cos pés descalzos. Sobre unha rúa totalmente mollada e agora levantando por riba das súas testas. É impresionante, non deixamos de admirarnos, a pesar de levar tantos e tantos anos visitando Ferrol por Semana Santa e facendo chegar aos fogares galegos en directo estas imaxes, non deixamos de admirarnos ante este fantástico espectáculo. Detrás deste trono do Santísimo Cristo Redentor, a banda do cuartel de instrucción de Mariñería, marcando o paso coas súas cornetas e tambores, e un novo trono que pasa por diante da nosa unidade móvil, que deixa tras de si aínda unha longa procesión nesta noite de Xoves Santo. Tercio da Santísima Virxe das Dores. Foi a primeiro tercio único que se organizou en Ferrol nos séculos décimo primeiro e décimo segundo. Tiña a súa sede na capela do Santísimo Cristo dos Navegantes, que estaba na antigua igrexa de San Xulián e San Ferreol, mártires cristiáns da Sexta Legio Gallicorum, a igrexa construída no ano 846 e demolida no 1762, ano en que pasou a ermita de San Roque, permanecendo ata a víspera do Corpus do ano 1772, data na que pasou ao novo templo de San Xulián.
Pois este tercio que ven detrás da banda do cuartel de instrucción de Mariñería é o de máis solera de todos os que participan nesta procesión. Vexan vostedes que a diferencia das demais confrarías van circulando de dous en dous e polo centro da rúa, en vez de ir circulando un por cada extremo da calzada. Aí teñen vostedes ese plano onde se pode apreciar o que lles estábamos comentando. O resto das confrarías circulan pois pola beira. Esta, o tercio da Santísima Virxe das Dores, os cofrades van por parellas e polo centro da rúa. Vestidos con sayal e capa de raso e un cordón en lugar de cíngulo. Capuz de veludo negro bordado en ouro polas madres adoratrices de Ferrol. Cando vemos aparecer xa o trono do Santísimo Cristo da Misericordia, que ven a unos 200 metros de onde nos encontramos, pero que gracias á técnica podemos ver como se estuviera aquí mesmo ao noso lado. Ese tercio do Santísimo Cristo da Misericordia, nacido no mes de abril de 1945. Leva por título de Cabaleiros do Santísimo Cristo da Misericordia. Son os que traen a capa blanca que veñen detrás. Acompañando, por suposto, o trono que leva o mesmo nome, o Santísimo Cristo da Misericordia, e que é un dos que lle dá nome a esta procesión. Realmente, o título da Misericordia aplicado a noso Señor Jesucristo é expresivo, moi expresivo, do que é o seu propio corazón. Misericordatum, un corazón dado aos que somos miserables, aos que somos pecadores. Ese é o que fixo noso Señor na terra con todos nós. Darnos todo canto era. Dóusenos en Belén como un neno, en Nazaret como un traballador, un obreiro, polos campos e polas terras de Palestina como un evangelizador, o noso liberador. No alto da cruz, dounos o corazón aberto por aquel lanzazo de Longinos. Misericordatum, dounos con toda a súa vida, con toda a súa historia, con todas as súas obras, todo canto era, dounos o seu corazón. Misericordatum. A palabra misericordia é para nós todo un alento, toda unha esperanza, porque é a expresión da donación que Deus Pai de Xesús para nós. E Xesús entrégasenos, dásenos como El é. Hoxe, nun día como o de hoxe, un Xoves Santo, dounos o seu corpo feito de Eucaristía no cenáculo. Encargounos que venerásemos ese corpo del como corpo real que é no seu sacramento do amor. Facede isto en recordo meu, en memoria miña, en conmemoración. Eso queda na historia para sempre. A donación de Xesús para todos nós. Todo canto el
e seguirá sendo na historia. Todo eso é para nós Xesús. Pero o símbolo máis grande desa adoración é o seu corazón. O seu amor, a súa piedade, a súa misericordia, a súa ternura, todo canto ele así nos dá. Isto pide de nós que tan outra entrega, corresponder ao amor de él co noso amor, porque así é a lei do auténtico amor, amar aos que nos aman. Xesús dou a vida polos que ama, que somos todos e cada un de nós, que menos que nós amemos a Xesús como pago a retribución en contribución, en agradecemento do que fixe por nós. Nunha tarde, nunha noite como a noite de hoxe, e como a tarde de mañán, no alto do Calvario, Cristo da misericordia, misericordia a ti, o corazón de Deus dado a nós, que somos miserables. Señor, gracias polo teu amor, gracias pola tua misericordia, pola tua clemencia, polo amor que nos des. Nin de xollos podemos agradecer ese amor tan grande que ti por nós manifestas en todos os momentos da tua vida, pero sobre todo no cenáculo hoxe, no Horto das Oliveiras e mañán no Alto do Calvario. Cando entregas o teu espírito nas mans de Deus, Pai. Pai, nas tuas mans poño o meu espírito, encomendo a miña alma. Así durmeu por última vez na terra Xesús para despertar o domingo de Pascua, o día da resurrección, coa esperanza máxima de todos nós, de vestirnos como él de gloria no día da resurrección, da Pascua cristiana. Decir que esta que estamos a ver é unha das millores tallas desta cidade, segundo os expertos, que se venera na Capilla das Dores e que foi realizada por Baldomero Baños e rematada o 6 de decembro do ano 1868. As proporcións de cabeza, tronco e extremidades son perfectas, segundo din os estudiosos. A imaxe representa a Xesús na cruz no momento en que di: Pai, perdónaos porque non saben o que fan. Cristo vivo, mirando ao ceo, que nestes momentos está diante da porta principal do Concello de Ferrol, facendo esas evolucións que son tan aplaudidas e tan admiradas polo público aquí presente. A Policía Militar do Cuartel Xeral da Brilat, Brigada de Infantería Lixeira Aerotransportable, escolta esta imaxe e dicirlles que o peso aproximado do trono é de 1400 kilos. Xusto diante desta imaxe, hoxe teremos ocasión de ver, nos estamos vendo desde o noso posto de comentaristas, a presidencia da procesión, formada polos medallas de ouro da congregación, nos que se encontran diversas autoridades civis e militares. A presidencia da procesión está xusto diante destes rapaces que portan a imaxe do Cristo da Misericordia. Agora están virando para coller de novo a marcha da procesión, a súa dirección, e aí teñen vostedes á esquerda das súas pantallas, este plano que comeza a abrir, a presidencia da procesión. Entre os asistentes, pois ademais do alcalde da cidade, está o señor almirante da zona marítima do Cantábrico, don Gabriel Portal Antón, o xeneral xefe da Brilat, don Pedro Herguera Escarpio, e outras autoridades civis e militares.
no noso posto de comentaristas podemos ver, por exemplo, pois si o alcalde de Ferrol, San Blanco Rouco. Aí o teñen vostedes, á esquerda das súas pantallas. Son, como lles decíamos, medallas de ouro desta congregación que conforman a presidencia da procesión. Santísimo Cristo de Misericordia vai acompañado, verémolo de seguido, pola banda da Brilat, a Brigada de Infantería Lixeira Aerotransportable con sede na base Xeneral Morillo de Figueirido, en Pontevedra. Aí a teñen vostedes. A banda de guerra que acompaña a imaxe do Santísimo Cristo leva no seu guión a insignia da confraría. É notable a expectación que desperta no pobo de Ferrol a participación desta unidade, especialmente da súa banda, nesta procesión do Xoves Santo. Unha irmandade entre a Brilat e Ferrol que se remonta a moitos anos. Unha brigada cargada de historia e que, por certo, temos que agradecer a un dos seus integrantes a súa colaboración ao facilitarnos un guión preciso, perfecto, exacto do desenvolvemento desta procesión. Trátase de Arcadio de la Vega, integrante da Brilat, integrante tamén dunha das confrarías, preocupado sempre de manternos en todo punto informados da orden que iban a seguir cada un dos pasos, da formación. E como membro desta Brigada de Infantería Lixeira Aerotransportable, pois orgulloso tamén de que se signifique ben o cariño que se lle ten en Ferrol a esta banda de música. Moitos destes homes cuyos sons estamos a escoitar loitaron, ou máis que loitar, mantiveron a paz na guerra afortunadamente rematada que se librou en Bosnia e Herzegovina. E continuando coa procesión vemos o trono do Santísimo Cristo Iacente. A imaxe que hoxe, con esta noite de chuvia e de mal tempo, se fai, se cabe, máis impresionante todavía. Vexa vostede, Padre, que fermosa imaxe nos ofrece o noso realizador de Cristo empapado en auga.
que parece realmente unha imaxe verídica. Podemos decir que amortallado en augas. Decir, irmáns e amigos, que certamente hai moitos xeitos de morrer, moitos, pero morrer ao xeito de Xesús é morrer ao xeito de Deus. Así o certificou o centurión no alto do Calvario. Verdadeiramente, dixo el, este home era fillo de Deus. No Calvario contemplamos a Cristo ergueito na cruz entre o ceo e a terra. Agora, neste intre, contemplamos a Cristo noso Señor xacente momentos antes de ser depositado no sepulcro. Pero antes de ser depositado no sepulcro, foi posto no regazo, no colo de súa nai, a Virxe María. Pensar nese intre de unha nai ter no seu colo, morto, o mellor dos fillos nacidos no mundo, é para estremecerse de pena e de dolor. Contemplamos a Cristo xacente, estamos a decir, momentos antes de ser depositado no sepulcro. O sepulcro de Xesús consérvase en Xerusalén, baixo as bóvedas da basílica chamada do Santo Sepulcro, que todos os peregrinos visitamos cando nos achegamos, cando chegamos a Palestina e concretamente a Xerusalén, para poñer os nosos pés con devoción naqueles vieiros, naqueles camiños onde os puxo hai 2000 anos noso Señor Xesucristo. Decimos que os lugares de Terra Santa veña a constituir algo así como o quinto evanxeo, porque ali falan as pedras, ali falan os aires, falan as augas, todo fala da presencia de Xesús cando el pasou por ali. O último sono que Xesús pasou na terra, do que os homes non soemos despertar, pero Xesús despertou deste último sono o domingo de Pascua, o día de resurrección. Aquí radica a grande esperanza e alenta a nosa fe de un día compartir con Xesús non só como compartimos a súa morte, senón sobre todo compartir a gloria da súa resurrección. Que grande é fe cristiana, que chea de esperanza, que porvir ditoso a todo nos agarda despois da morte. Da morte de Xesús e tamén da morte nosa, porque todo de Xesús é noso. Nosa é a súa vida, nosa a súa morte, e nosa a súa resurrección. Fíxense, señoras e señores, espectadores, o augaceiro que está caendo agora mesmo sobre os penitentes que van detrás desta imaxe do Cristo da Penitencia, cargados de cadeas, cunhas cruces terriblemente pesadas, descalzos e ademais dun xeito absolutamente anónimo. Non fan por figurar, non fan por deixarse ver, senón por pura, simple e absoluta devoción. É, sen dúbida, unha das cousas que máis respeto fai sentir aos que vemos aquí en vivo e en directo estas procesións. Mentres que outros pasos son recibidos con aplausos, con vivas, con vítores, o paso destes homes ou mulleres é recibido cun absoluto silencio en recoñecemento do esforzo e o traballo que están a facer. Cada un deles saberá por qué. A banda de Dolores vai marcando o paso,
pechan a procesión o tercio da Virxe da Amargura e o tercio da Virxe da Piedade. O tercio da Virxe da Amargura, fundado no ano 1985, é estritamente feminino. Visten sayal e capa azul, cíngulo amarillo e un capuz de terciopelo veludo azul bordado en ouro e prata co escudo da congregación. Este é o trono da Virxe da Piedade que pecha xa o desfile de imaxes desta procesión. É unha obra dun autor anónimo do século XVII, en madeira de teca, policromada, restaurado no ano 1948. Hai unha cousa curiosa que nos comentan, vexan vostedes, non se chega a apreciar, este é a imaxe da Virxe da Piedade e porta un rosario azul que foi traído profeso para esta imaxe. Aí o ven vostedes, ese é o rosario azul desde Bosnia e Herzegovina. Detrás da Virxe da Piedade ven unha representación das diferentes confrarías e pecha a procesión a banda da OGE, da Organización Xuvenil Española. Esta é a viva imaxe da Piedade, chorando vaguas de sangue. Fíxense que fermosura de coroa feita por orfebres ferroláns en plata. O dosel é de veludo azul e negro, bordado tamén en prata polas nais adoratrices de Ferrol. É dicir tamén que o trono que ven vostedes na parte inferior da imaxe é o máis antigo da confraría, que é de madeira esmaltado en azul con incrustacións de madeira tallada e plateada. Certamente a Piedade ten hoxe nesta imaxe da Virxe María a súa expresión plástica, esta expresión da piedade que envolvía a figura da Virxe Nosa Señora. A piedade, dicía San Paulo, que é un estilo de vida que evidencia a presencia de Deus na nosa mesma vida, na vida do home e na vida da muller. Esta virtude manifestou na decote a nai de Xesús en toda a súa vida, en toda a súa existencia, non só na vida religiosa, senón tamén na vida cívica e social, en toda a súa vida humana. Pero nestas horas derradeiras da vida de Xesús, a piedade manifestouse na Virxe María en forma de aceptación e acollida da vontade de Deus, inda que lle custase vaguas e xemidos interiores profundos. A Virxe da Piedade expresa coa súa figura feminina os valores que se manifestan na compaixón, na tenrura, na misericordia, na clemencia, no consolo, no agarimo, en suma, neses latexos de un corazón de nai, un corazón de muller que sinte na foldura das súas angurias todas as angurias e todas as penas e sufrimentos dos homes seus fillos. O noso bispo galego, bispo de Iria Flavia, San Pedro Mezonzo, autor probable da Salve Raíña, denomina na súa oración na Salve Raxina a Virxe María con este título tan hermoso:
Oh piadosa, oh dulce, Virxe María, piadosa, a Virxe da Piedade. Que título fermoso, e que lección para todos nós, para sermos tamén como cristiáns piadosos, para con ela, para con os irmáns, uns cos outros, porque a piedade, xo dixo San Pablo, é útil para todo. Este último trono da procesión xirando para volver a colocarse na situación da marcha da ringleira procesional cando é a 1:18 minutos da madrugada xa deste Venres Santo. Televisión de Galicia ofrecéndolles en directo desde Ferrol, desde hai aproximadamente 1 hora e 10 minutos, a procesión do Santísimo Cristo da Misericordia e María Santísima da Piedade. Insistimos, é o derradeiro paso desta procesión, detrás a banda da Organización Xuvenil Española, fundada no ano 1969, e que se distingue pola súa tradicional relación con estas confrarías. Está formada por 30 mozos que usan como instrumentos cornetas, gaitas e xilófono. Aí os teñen ustedes. E como ven, o remate xa da procesión. Unha procesión na que por momentos parecía que diluviaba, por outros amainaba un pouquiño máis, pero non deixou de chover en toda esta hora de retransmisión. Aquí vamos poñer xa punto final, non sen antes agradecerlle a todo o equipo técnico da Televisión de Galicia que fixo posible esta impecable transmisión, o seu traballo baixo a auga. Impecable tamén a realización, as fermosas imaxes que nos ofreceu o noso realizador Xaime Fandiño, e agradecerlles, por suposto, a todos os nosos telespectadores a súa presencia. Boas noites tamén a vostede, Padre Isorna, e así, señoras e señores, devolvemos xa con esta fermosa imaxe a conexión aos nosos estudios centrais de San Marcos en Santiago. Moi boas noites.